O Club de Baloncesto Berberecho Noia non puido sumar na última xornada da Primeira División Autonómica masculina. O equipo noiés caeu na casa nun partido moi axustado e continúa buscando reverter a súa situación na clasificación. O equipo masculino do Club de Baloncesto Berberecho Noia da Primeira División Autonómica non puido sumar unha nova vitoria na xornada disputada o pasado sábado 13 de decembro no pabillón Alonso Rodríguez. Os noieses caeron por 69-74 fronte aos 6 do Nadal Coia, nun encontro moi igualado no que a balanza acabou estando a favor dos vigueses e decantándose así pola vitoria do conxunto visitante. Con este resultado, o Berberecho de Noia sitúase último na clasificación, cun balance dunha vitoria en 8 partidos disputados, con 519 puntos a favor e 612 en contra. A próxima xornada, o equipo noies realizará unha nova saída, xogando como visitante fronte ao Porriño Baloncesto Base o sábado 20 de decembro, nun partido no que buscarán cambiar a dinámica e volver á senda da vitoria.